Bueno, imos iniciar unha serie de vídeos para repasar os conceptos clave do que son as resolucións das ecuacións de primeiro grado, e concretamente en como se despexa unha incógnita en función de como estiña colocada, do seu signo, en que parte da ecuación, etcétera, etcétera. Primeiro de nada, temos que repasar o concepto de que significa resolver unha ecuación. Resolver unha ecuación, tal como di a propia palabra, quere dicir que temos que calcular canto valen as letras desa ecuación, é dicir, as incógnitas, para que se cumpla a igualdade que está presente nesa ecuación. É dicir, que valor ten que ter a x normalmente, que é a incógnita ca que traballamos, para que a igualdade que vemos na ecuación seña certa. É dicir, que a primeira parte da igualdade sexa exactamente igual en termos numéricos que a segunda parte. Por exemplo, resolver esta ecuación que temos na pantalla, 2x igual a 10, sería calcular canto vale esa x que temos aí para que seña certo que 2 polo que vaya esa x seña igual a 10. Neste caso, claramente, a ecuación moi sinxela, vemos que x é igual a 5. É dicir, se x fora 5, teríamos que na primeira parte, no primeiro membro da ecuación, teríamos que 2 por 5, que evidentemente é igual a 10, a igualdade cúmplese, por tanto, a solución é x igual a 5 e a ecuación estaría resolta. Por outra banda, tamén temos que repasar o concepto ou o procedimento de que era despexar unha incógnita. Despexar unha incógnita é facer as operacións que sexan necesarias para deixala soa dun lado da ecuación e pasar para o outro lado desa ecuación todos os números, facer as operacións que sexan oportunas con eses números e desa forma que nos quede que a incógnita que está dun lado é igual a un valor concreto que está do outro lado. Desa forma, conoceremos cal é o valor real desa incógnita, desa x que lle chamaremos na maioría dos casos nos nosos exercicios e nos nosos exemplos. Vamos ver distintos exemplos para escenificar ou para visualizar ben as posibles posibilidades que temos, non, para despexar esa incógnita. A primeira, esta ecuación que temos na pantalla, 3 máis 4x igual a 23. Lóxicamente, o primeiro que temos que facer para despexar a incógnita é deixar o termo que ten a x, deixalo só dun lado da ecuación. Evidentemente, normalmente deixaremos do lado esquerdo, no primeiro membro, pero é-nos indiferente. Se quedara do segundo tamén nos valería. Neste caso concreto vai quedar no primeiro, co cal, se queremos que nos quede o primeiro membro, o membro onde está x do primeiro lado, temos que pasar o 3 para o outro lado. Cando pasamos un termo, que sempre ten que ser completo, enteiro, para o outro lado da ecuación, temos que pasalo co signo cambiado, non? Como neste caso temos o 3 que ten signo positivo, pasámoslo por outro lado como menos 3, tal e como temos na pantalla. Lóxicamente, unha vez que o pasamos, quedaríamos que 4x é igual a 23 menos 3, é dicir que 4x é igual a 20. O último paso, cando xa temos o termo que ten a x solo, el só, dun lado da ecuación, temos que quitar o coeficiente que acompaña esa x para que nos quede a x sola. Normalmente ese coeficiente estará multiplicando, o cal, ao pasarlo, por outro lado, pasaría sempre dividindo. Pero moito ollo, é moi importante que iso leva a moitas confusións. Cando pasa dividindo por outro lado, ten que dividir a todo o que hai do outro lado. Neste caso non hai problema, porque só hai un número. Pero se houbera máis cousas, houbera paréntesis, houbera denominadores, houbera o que houbera do outro lado, ao pasar ese 4 que temos aí dividindo para o segundo membro da ecuación, pasaría dividindo a todo o que é o segundo membro. Non podería só dividir unha parte. Hai que ter moito cuidado con iso, porque iso leva a moitísimas confusións e se agora se aprende mal é un erro que se arrastra durante toda a vosa etapa educativa, co cal sempre teremos problemas con iso. Tede claro, cando pasa o coeficiente da x para outro lado dividindo, normalmente, ás veces multiplicando, pero neste caso concreto dividindo, pasa dividindo a todo o que haxa do outro lado sin excepción. Non podes dividir só unha parte. Neste caso, o 4 pasará ao outro lado dividindo o 20 sin ningún tipo de problema. Tal como vemos aí, sería x igual a 20 entre 4, facemos a operación e quedaríamos x igual a 5. Esa sería a solución da ecuación, que teríamos x despexada xa, desde o momento que temos que a x é igual a un valor, pues, podemos considerar que está despexada a incógnita, porque conocemos precisamente o valor da x.
Vamos ver agora unha serie de exemplos distintos para afianzar, non, estas cousas que estamos vendo. Esta é outra ecuación moi sencilla, donde, como podes ver, x máis 6 igual a 3. Simplemente teremos que pasar ese 6 que temos no primeiro membro ao lado de x, ese termo que forma o 6, pasalo por outro lado, como pasa o termo completo, pasará co signo cambiado, non? Pasará con signo menos. Quedarános que x é igual a 3 menos 6. Facemos a operación correspondente. E quédanos que x é igual a menos 3. Temos aquí un segundo exemplo que é 5x menos 3 igual a 12. Pois un pouco do mesmo, non? O primeiro que facemos é deixar o termo que ten a x, é dicir, o 5x, só dun lado da ecuación, co cal temos que pasar ese menos 3 para o outro lado. Tal como vemos aquí no esquema da pantalla. Se pasa ese menos 3 por outro lado, pasará lógicamente con signo positivo. Teremos que 5x vai ser igual a 12 máis 3. Que pasa agora ao final? Que temos que pasar, quédanos o 5x, ese coeficiente, ese 5, temos que pasalo para o outro lado para que nos quede x sola. Como xa é o termo final, o termo que ten a x, ese x está multiplicando, pasaría dividindo, pero, atención, pasa dividindo non o 12, non o 3, ten que pasar dividindo o 12 máis 3, divide a todo o que hai do outro lado. Xa o poño así, desta forma, para que se entenda ben noutros casos, non fixen a operación, ese 12 máis 3, podía poñer 15 xa directamente, pero non puxen a operación precisamente para que se vexa claramente que ese 5 ten que pasar dividindo a todo o que hai no segundo membro da ecuación, neste caso o 12 máis o 3. Tal como poñemos aquí, é que sería 12 máis 3, todo dividido entre 5, facemos operacións, lóxicamente, 12 máis 3, 15, 15 entre 5, danos o resultado de x, que x é igual a 3, tal e como se vía xa nun principio, non? Esa x igual a 3 será a solución da nosa ecuación e x estará despexada desde o momento que coñecemos o seu valor. Pasamos agora a outro exemplo un pouco máis complexo. Temos un termo en x nos dous lados, nos dous membros da ecuación, e temos un termo independente, un número, tamén nos dous membros. Aquí, o primeiro que teremos que facer, como xa temos dito outras veces, é pasar os termos que teñen x para un lado, normalmente para o primeiro, non ten por que ser así, podría quedar no segundo e os números no primeiro, pero normalmente pasamos os termos que teñen x para o primeiro membro da ecuación, e todos os termos que non teñen x, é dicir, os números, para o segundo membro da ecuación, non? A ver, de forma esquematizada, vémolo agora na pantalla. Aquí o temos, pasamos o número, o 2, ese 2 pasará para o segundo lado, lóxicamente, como ten signo positivo, pasará co signo negativo, e o menos 2x que temos no segundo membro da ecuación pasará para o primeiro. Como é un menos 2x, ten signo negativo, pasará para o primeiro membro con signo positivo. Vémolo xa na pantalla, quedaríanos 3x máis 2x igual a 12 menos 2, facemos a operación correspondente e quedaríanos que 5x é igual a 10. Que temos que facer agora? Como o obxectivo final sempre é deixar a x sola para conocer o seu valor, ese 5 que multiplica a x e coeficientes ten que pasar por outro lado. Como está multiplicando, como pasa? Pois como sempre, pasa dividindo. E dividindo neste caso, pois dividindo o 10, é un único número, sin ningún tipo de problema. Co cal teremos que x é igual a 10 entre 5, como resultado final, facendo a operación, teremos que x igual a 2, unha vez máis, despexamos a x, desde o momento coñecemos o seu valor. Ben, vamos ver un par de exemplos máis. Aquí temos outra ecuación un pouco distinta, escrita de forma distinta, simplemente, pois fanse todas iguales, non? Temos que 5 é igual a x máis 3. Neste caso, podemos deixar xa directamente a x no segundo membro e pasar este máis 3 para o primeiro membro, e teríamos exactamente igual a solución. Así quedaríanos que 5 menos 3, dado que pasamos ese máis 3 para o primeiro membro, pasa con signo menos, sería igual a x. Facemos a operación, se quedaríamos que 2 é igual a x. Lóxicamente é o mismo decir que 2 é igual a x que x igual a 2, non? Estaría a ecuación perfectamente resolta sin ningún tipo de problema e sería unha solución perfectamente válida. X é igual a 2. Vale? Remarcámosla en un cuadro vermello para que quede claro que esa é a solución unha vez despexada a incógnita. Vamos facer outro exemplo, tamén así un pouco distinto, 3 menos x igual a 5, moi sinxelo, pero que pode dar lugar a certas confusións. Neste caso, vamos quedarnos ca x no primeiro membro e pasamos o 3 para o segundo. Bien,
Como 3 ten signo positivo, como vemos aí, pasaría con signo negativo. Quería que menos x é igual a 5 menos 3. Facemos as operacións. Quedaríamos que menos x é igual a 2. Bien, a nós non nos preguntan canto vale menos x, pregúntanos canto vale x, co cal, lóxicamente, temos que quitar ese menos que hai. E hai dúas formas de facelo. A primeira forma, vemos aquí, é simplemente pasar a x para o segundo lado, co cal pasaría co signo positivo, xa quedaría o x que temos que despexar, e o 2 pasámoslo po primeiro, que tamén, ao cambiar o signo, quedaría con signo negativo, co cal teríamos que menos 2 é igual a x igual a menos 2, ese sería a solución. Pero hai outra forma de facelo, como vamos ver agora, que é considerar que x ten un coeficiente menos 1, e como ese menos 1 está multiplicando a x, pasaría para o segundo lado dividindo, co cal quedaríanos que x é igual a 2 partido menos 1. Facendo a operación correspondente, quedaríanos que x é igual a menos 2, que, como se ve, tamén é a solución, lóxicamente, danos o mismo que antes, a solución da ecuación. Calquera das dúas formas é correcta, e incluso cando se ten un pouco de práctica xa se fai directamente, non? Se temos que menos x é igual a un número, sabemos que x é igual a menos ese número. Sin máis problemas, faise dun xeito directo e sin maiores complicacións. Vamos ver un terceiro exemplo. Neste caso, temos que 3 é igual a menos x máis 5. Pois un pouco do mesmo, non? Pasamos o 5 para o primeiro lado e quedámonos ca x donde está. Podíamos tamén perfectamente pasar a x para o primeiro membro e o 3 para o outro lado, pero bueno, en función das circunstancias vamos a actuar dunha forma ou da outra, non é nos indiferente, o caso é chegar ao obxectivo de despexar a x de forma correcta. Temos as operacións, quedaríamos que menos 2 é igual a x, non? Neste caso, pois terémoslo moi fácil. Cambiamos a x para o primeiro, xa se nos poñería en positivo, e o 2 para o segundo até nos quedaría en positivo, co cal ten que darnos ao final que x é igual a 2. Tal como vemos aquí, sin ningún tipo de problema. E por último, vamos facer un último exemplo onde aparece aí unha fracción para que se vexa que a forma de traballar é exactamente igual, sexa en números enteiros ou sexa en números fraccionarios. É indiferente, traballase da mesma maneira. Neste caso temos unha ecuación que nos di que 2x é igual a 4 quintos, non? Despexamos a x, como despexamos a x? Pois temos que coller e pasar ese 2 que temos aquí, pasalo para o outro lado. Como está multiplicando, como pasa? Pois, como vemos aquí na pantalla, pásanos dividindo, que teríamos 4 quintos entre 2. Esa é unha operación que sabemos perfectamente, multiplicamos en cruz, entón que 4 por 1 igual a 4, e 5 por 2 igual a 10, que daríamos que x é igual a 4 décimos. Nunca podemos deixar un resultado sin simplificar, simplificamos, dividimos todo entre 2, e que daríamos que x é igual a 2 quintos, tal e como está aí nese recuadro vermello que vemos na pantalla. A última xa ecuación que vamos facer, 5x é igual a 3 décimos. Pois máis do mismo, non? Quedámonos primeiro co 5x dun lado da ecuación, tal como temos aquí, pasamos este máis 3, pasámoslo para o outro lado, quedamos que 5x é igual a 10 menos 3, facemos a operación, 5x igual a 7, e agora, como sempre, pasamos ese 5 que está multiplicando a x, pasa dividindo para o outro lado, pero cunha diferencia, que a división non é exacta, 7 quintos, que diría 7 entre 5. E senón que seña para calcular algo que necesitemos os decimales, sempre se deixa en forma de fracción reducida. Non cometedes o erro de facer a operación sin necesidade, porque unha vez que facemos a operación, estamos perdendo moitísima precisión. Co cal, neste tipo de exercicios, cando nos dá unha fracción que ao dividir non dá o número exacto, queda en forma de fracción. Eso sí, sempre hai que ter a precaución de que quede reducida ao máximo, non? Que quede a fracción equivalente máis baixa posible. Con estas cousas, pois eu creo que deberán salir o que é a forma de despexar unha x nos distintos tipos que nos poden aparecer sin maior problema, sin maior dificultade.